Despois de 2 anos e medio de investigacións e postas en marcha de diferentes iniciativas, a Mancomunidade do Salnés chegou ao final do programa Interreg, un programa lanzado para axudar ao desenvolvemento empresarial así como a posta en marcha de novas tecnoloxías para as pymes. O balance da Mancomunidade é moi positivo. Y es el objetivo es ayudar a la innovación, ayudar a las pequeñas empresas y intentar que productos creados aquí en el Salnés se posicionen en un mercado y que podamos acabar desarrollando una multinacional tecnológica en la comarca del Salnés. Nosotros estamos encantados. Ademais da formación e axuda ás empresas, entre as actividades de Interreg destacan os medidores de sinais para medir o fluxo de turistas na comarca, sensores para medir a calidade do aire, importante para axudar a hostelería na loita contra a Covid, e sobre todo o desenvolvemento do laboratorio. Tenemos aquí un laboratorio, pues bueno, dentro de las posibilidades de una comarca pues pequeña, un laboratorio bastante bien dotado y sobre todo para que usen las empresas tecnológicas de nuestra comarca, como es el caso de Enercraft y otras empresas también que son colaboradoras nuestras. Precisamente, Enercraft foi unha das empresas que participou no programa. A compañía dedicada á fabricación de produtos para a aeronáutica chegou a España dende Canadá hai preto de 2 anos e en ano e medio o seu crecemento foi considerable grazas ao apoio do programa. Pero en ano e medio é increíble a cantidade de produtos novos que estamos sacando. A nosa estrategia é diversificar. Nos vimos da parte aeronáutica de fabricar produtos para avións e helicópteros e hoxe estamos fabricando produtos pois para drones, para barcos, embarcacións, para o sector da construción, mantenimento de instalacións, prácticamente calquera actividade onde se necesite unha fonte de enerxía, neste caso portátil. E moito deste éxito é posible grazas á formación e axuda recibida polo proxecto Interreg. Saliendo este tipo de cursos, que son cursos realmente que sirven para ingresar nuevas tecnologías, nuevos software para generar productos, como por ejemplo los que se dieron acá, y utilizando este tipo de herramientas ya podemos probar y avanzar muchísimo con todo lo que es generación de nuevos productos. En Enercraft crearon as súas baterías para ser utilizadas por avións, pero agora crearon novos produtos para ser utilizados por barcos, con máis potencia, menos consumo de enerxía e máis sostibles que as antigas baterías de chumbo do sector náutico. Pola súa parte, a Mancomunidade pecha o proxecto Interreg, pero xa ten novas metas no horizonte. O organismo porá en marcha un novo programa para levar as novas tecnoloxías e uso do laboratorio aos concellos do rural.